Vou ler De follas novas de Rosalía de Castro, do poemario do íntimo, un poema que para mí significou sempre moito, a xustiza pola man. Aqués que ten fama de honrados na vila, roubáronme tanta brancura que eu tiña, botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puxeron mentiras, nin pedra deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo morei nas cortiñas, o raso coas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos que tanto eu quería morreron, morreron coa fame que tiñan. Quedei deshonrada, mucharonme a vida, fixeron un leito de toxos e silvas. E en tantos raposos de sangre maldita, tranquilos nun leito de rosas durmían. Salvádeme, ou xueces, berrei. Tolería, de min se mofaron, vendeume a xustiza. Bon Dios, axudaime, berrei, berrei inda. Tan alto que estaba, bon Dios, non me oíra. Estonces, caloba doente ou ferida, dun salto con rabia, pillei a fouciña. Rondei pase niño, nin as ervas sentían. E a lúa escondíase, e a fera dormía cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma, e as mans estendidas dun golpe, dun sollo deixeinos sin vida. E ao lado contenta senteime das vítimas, tranquila, esperando polo alba do día. E estonces, estonces cumpreuse a xustiza, eu neles. E as leixes na man que os ferira.